Moi boas. Somos Candorca Trío e estamos a presentar o noso primeiro traballo titulado Fonsagrada. Eu son fonsagradino e na Fonsagrada tivemos a gran sorte de conservar toda unha tradición gaiteiril impresionante, unha serie de gaiteiros que perduraron prácticamente ata os nosos días e que nos deixaron un repertorio realmente incrible. Pois este traballo non é máis que unha pequena recopilación desos grandes hits que tocaban os gaiteiros fonsagradinos, pero tratados desde un punto de vista un pouquiño diferente, un pouquiño máis experimental, digamos. Comezamos cunha muiñeira fonsagrada, de Emilio Fernández, e imos a continuar con un par de pasodobles dun grandísimo gaiteiro que foi Sergio da Veiga. Así que continuamos con pasodobles.
Telefunken. Telefunken era un veciño do pobo de meus avós, de San Martín de Suarna. Nunca cheguei a coñecelo, pero son un gran admirador del, porque durante as décadas dos 40, 50 e 60, plena posguerra, decidiu vender radios da marca Telefunken. Ben, na Fonsagrada non había carreteras, moito menos autovías, aquelo eran todo carreiros e camiños cheos de lama para chegar ás diferentes poblacións que había arredores. Entón, aquelas pesadas radios, porque eran realmente moi grandes, costaballe traballo movelas, non? Entón, cando chegaba a un pueblo da zona de Fonsagrada, coa excusa de alixeirar a súa carga, ia deixando diferentes radios en diferentes casas e povos, principalmente aquelas casas que tiveran luz. El decía que ao cabo de 3 semanas, 4 semanas, un mes, volvería a por elas. Cando volvía realmente a por elas, a xente non quería desfacerse delas, principalmente porque era o principal medio de conexión co mundo exterior e o principal entretenimento dentro dunha casa e incluso dentro do mismo pobo. Bueno, isto ven a que Telefunken tivo un éxito de ventas bestial pola zona e a comarca da Fonsagrada. Parte do repertorio que tocaban os nosos gaiteiros era extraído de bandas ou orquestas que escoitaban precisamente nunha radio. O seguinte paso doble que imos a tocar tocaba o Xosé Marentes e creemos que pola estilística que ten posiblemente fora extraída dunha peza que escoitou na radio. Quen sabe si de Telefunken. Así que imos a continuar con un paso doble titulado Esperanza.
Na Fonsagrada non só tivemos gaiteiros, houbo grandes músicos de diversos instrumentos, pero sobresaiu outro que era un virtuoso do violín. Era Florencio, o cego dos Vilares. Os que nos dedicamos a isto da música tradicional creo que lle debemos moito porque nos deixou un repertorio realmente bonito e incrible. Así que, en honor de Florencio, imos a tocar unha xota que el tocaba, que era a xota de Río Torto.
O cantar do arrieiro, un cantar que nunca se acaba. Empeza por trainanina, acaba por trainanana. O cantar do arrieiro, un cantar que nunca se acaba. Empeza por trainanina, acaba por trainanana. O cantar do cantar que nunca se acaba. Empeza por trainanina, acaba por trainanana. Empeza por trainanina, acaba por Dicen ven más arrieiro, cando van por costa arriba, arriba mula gallarda, arriba gallarda arriba. Arriba mula gallarda, arriba gallarda arriba. O cantar do cantar que nunca se acaba. Empeza por trainanina, acaba por trainanana. Empeza por trainanina, acaba por Bueno, ahora, xa que me empecé a cantar, vou a presentar o seguinte tema. Xa vamos cara ao final do noso concerto. Moitas graciñas por ofrecernos esta oportunidade. Pasodobre de Marentes vamos a interpretar agora. Pero resulta que hemos pensado que seguramente, tal como estaba con tema Esperanza, Marentes influenciado por la radio de Telefunken, posiblemente nos seus soños pode estar influenciado por unha aparición que tivo. Cando era neno, seguramente, ou non. Ou creo que é un neno cando soñei. Non sei, eso non se sabe, non vamos a entrar en rollo metafísico. Entón, creo que hubo nos seus soños unha aparición de Igor Stravinsky, o compositor ruso, que, bueno, que tanta influencia del tuvo no século XX. Entonces creamos que también influyen en Marentes. Marentes
pensou que ritmos de espaçodoble pódese facer así de mesmo tratamento de mosaico. Entonces, a nosotros ocorriusonos cambiar el título, ter este atrevimento e chamarlle Conversa Stravinsky Marentes. Rematamos. Imos a rematar, pero antes agradecer que nos deixaran participar en este proxecto. Imos a rematar con un tema que non sabíamos moi ben como titular. Son dúas melodías de gran forza
que foron extraídas do arquivo sonoro de Antón Santamarina. Dúas melodías que teñen tal forza que nun momento de lucidez de Badín pois dixo, son tan fortes como dúas vigas. Entón, así nos quedou, dúas vigas. Así que, nada, con este tema rematamos. Moitísimas gracias. Esperamos vervos próximamente. Graciñas. It's Kaya.